En vista do éxito que está a acadar a Escola de Triatlón que se puxo en marcha este ano na piscina municipal, o Concello de Porto do Son decidiu organizar o primeiro triatlón en idade escolar. Este ano comezamos co triatlón aquí no Concello, cunha pequena escola deportiva que ten lugar na piscina, está tendo bastante éxito, por iso pensamos que unha das maneiras de incentivar que os nosos pequenos sigan con este deporte é facer este tipo de probas. Non só é algo deportivo, porque virá xente de fora do Concello, é unha forma de dar a coñecer o noso Concello. A proba terá lugar na Playa do Cruceiro, que é a nosa playa urbana, e na renovada fachada marítima, e creemos que é unha forma de dar a coñecer as novas infraestructuras que se fixeron aquí no Concello. Será este sábado, día 4 de xuño, e na cita participarán 350 deportistas. Sacamos unha inscripción inicial de 300 plazas, que quedaron esgotadas prácticamente nunha semana. Bueno, por diferencia cos nenos que se quedaron sin inscribir, pois aumentamos a 350, que están cubertas a día de hoxe. Temos inscritos a 10 prebenxamins, perdón, a 57 benxamins, a 100 alevins, a 108 infantis e a 71 cadetes. Decir tamén que a categoría infantil é clasificatoria para o Campeonato de España de Comunidades Autónomas. A categoría prebenxamín será a única que non inclúa o sector de bici. Nadarán unha distancia de 25 metros e a carreira será de 250. Nas seguintes categorías irán aumentando as distancias en función das idades. Os máis pequenos que son prebenxamíns só nadarán e correrán. Son 25 metros de nado en aguas abertas, máis os 250 metros de carreira a pé. E despois darán paso aos benxamins, alevins, infantiles e cadetes. Pois así que, a medida que aumentanse as distancias, son 50 metros os benxamins, máis 500 metros de carreira a pé. Bueno, eu co sector de bici, os únicos que non andan a bici son os prebenxamins, dado a idade que moi novos. A proba disputarase a partir das 12 da mañá na Praia do Cruceiro e as carreiras discorrerán pola fachada marítima. A zona estará pechada ao tráfico entre as 12 e a 1 e de 4 a 6 e media da tarde. Dendo o Concello, quixeron agradecer a colaboración da Federación Galega de Triatlón e do Club Artrogal, sen os cales sería imposible organizar unha proba de tal envergadura.